Galegas 8M siempre convoca a las 8 de la tarde la subdelegación del Gobierno en cada uno de sus actos. Últimamente, tanto organizaciones como la propia Administración han interrumpido estas convocatorias con actos propios, por lo que están molestas. E onte, a mediodía, enterámonos de que o PSDG de Ourense convocou un acto polo 8M na subdelegación do Goberno ás 8 menos cuarto. Decidimos dar esta rolda de prensa para mostrar o noso rexeitamento a este tipo de accións, xa que creemos que instrumentalizan o feminismo. Decidimos tamén manifestarnos porque xa non é a primeira vez que pasan este tipo de accións en Ourense. Creemos que todas as organizacións deben de ter os seus espazos para reivindicar, como non, o Día das Mulleres, facer todas as actividades que desexen, pero fora dos espazos do feminismo e respectando a nosa loita. Piden que ese acto se cambie de lugar y que posteriormente acudan a la manifestación, pero que los colectivos respeten los espacios, ya que es un gran esfuerzo organizar iniciativas de esta envergadura y sienten que las están boicoteando. É unha cuestión de respeto cando as mulleres somos as protagonistas no feminismo, non é de recibo que haxa organizacións ou administracións que convoquen con 10 minutos de anticipación no mesmo lugar, é que é obvio, non é, como día a compañeira, a primeira vez que acontece.